Damas, cabaleiros, nenos e nenas, benvidos ao Festival de Nadal. Desexamos e esperamos que disfrutedes moito das nosas actuacións. E como dicía a canción que acabamos de escoitar, que canten os nenos e nenas de infantil. Que canten e que bailen tamén, porque hoxe vanos interpretar un baile. E como vedes, xa están preparados. Este baile leva por título Corre, Salta, juega, que empece a función.